Este sábado 16 arranca a campaña Boiro Compras con Corazón, da Asociación Boirense de Empresas. A proposta comercial prolongarase durante unha semana ata o sábado 23. Segundo explicou o presidente da entidade, Daniel García, trátase da campaña máis ambiciosa das levadas a cabo pola patronal boirense na súa historia. Vai a ser unha semana de actividades grandísima. Empezamos o sábado 16 ca presentación, ca inauguración da campaña, e vai haber un concerto e vai estar Mosteiro tamén poñendo tapas para todo o mundo. E despois temos durante toda a semana de luns a venres actuacións para nenos e nenas, para familias. Queremos que as familias se acerquen a Boiro a disfrutar de toda a programación que temos, que podedes ver tanto nesta lona como en todos os comercios que estén asociados, que teñen un tríptico ali onde vos informa, e tamén na nosa página web. A campaña Boiro Compras con Corazón rematará o sábado 23 de agosto cunha espectacular festa final na Praza do Concello. Ese día terá lugar tamén o sorteo final de 5.000 euros en vales de compra. Vai haber actividades todo o día, vamos a ter un escenario de 8 metros onde van a vir xente famosa, vamos a ter DJs, vamos a dar regalos para todo o mundo que se acerque e vamos, como non, o plato fuerte sortear 5.000 euros. 5 premios de 1.000 euros a toda a xente que consumeu durante toda esa semana e canjeou os tickets por rifas. Así que vai a ser un sorteo presencial e queremos poñer a Plaza do Concello patas arriba. Dende o Concello que colabora coa iniciativa destacaron a importancia desta campaña para converter a Boiro nun polo de atracción. Animar aos boirenses e as boirenses a participar non só para a semana, senón tamén nesta semana e nas vindeiras semanas que compren no comercio local, e tamén animar aos veciños e veciñas de toda a bisbarra do Barbanza que se acerquen a Boiro a comprar e a disfrutar da nosa xente e dos nosos profesionales tamén de hostelería. Dentro do Concello seguiremos traballando da man da Asociación Boirense de Empresarios e tamén colaborando ca Xunta de Galicia, porque eu creo que todas as administracións temos que estar aí apoiando o empresariado. A campaña está promovida pola AVE coa colaboración do Concello e conta co apoio da Xunta de Galicia a través da Dirección Xeral de Comercio, que a recoñeceu como unha das 5 mellores de Galicia no programa O Teu Comercio.